A nosa historia é unha historia de mulleres. De mulleres que apostaron por ver crecer a Galicia. De mulleres que souberon adiantarse ao seu tempo. E nos ensinaron dende pequenos o valor da nosa cultura. Todas elas construíron a Galicia doxe. E agora nós levámolas como referente para triunfar no mundo. Porque as mulleres somos un piar fundamental de Galicia. As mulleres sumamos talento e abrimos camiños polo apoio ao emprendemento feminino de Galicia. Xunta de Galicia, Fondo Social Europeo. Ola, que tal, como están? Benvidos un día máis ao Faladoiro. Hoxe toca aparcar a actualidade máis inmediata, os temas dos que nos ocupamos a cotío, para falar con 4 mulleres dunha opción de vida, dunha opción laboral que vai gañando peso, o emprendemento feminino. Mulleres que deciden crear a súa propia empresa, pois porque teñen iniciativa, porque teñen un proxecto ou porque nun momento dado teñen que reinventarse para sair adiante neste complexísimo panorama laboral que nos toca vivir. Bueno, hai preguntas que nos imos facer ao longo da tertulia, como, por exemplo, se existe un escenario favorable para que as mulleres poidan montar a súa propia empresa, con que axudas contan, que obstáculos atopan neste camiño, que, lóxicamente, pois ten que ser complicado, se é posible conciliar a vida familiar e laboral, se o teñen máis doado as mulleres emprendedoras ou non, ata que punto temos avanzado niso que se chama corresponsabilidade, que é un termo que está moi de moda e que o que quere dicir é que homes e mulleres somos igual de responsables no cuidado dos fillos. Bueno, son algunhas das preguntas que nos imos facer, estas e outras, que tentaremos responder cas nosas convidadas. É un placer recibir hoxe a Susana López Abella, secretaria xeral da Igualdade. Susana, benvida, moitísimas grazas por acompañarnos unha vez máis. Moitas gracias a vos por invitarme. Un placer. Chega dende a Coruña tamén acompañándonos no programa Rosa Triai, que é presidenta da Asociación de Mulleres Profesionais e Autónomas de Galicia, AMPAGA, pois que loita pola dignificación de todas estas mulleres. Que tal, Rosa? Hola, benvida, que tal, Susana? un placer. A xornalista Carla Reyes, presidenta da Asociación Executivas de Galicia. Que tal, Carla? Moi ben, benvida, Susana, encantada. con mulleres de todos os ámbitos do mundo empresarial, público e privado. Logo falaremos do labor que facedes. Está tamén connosco Eva López Barrio, que é directora do programa Woman Emprende da Universidade de Santiago, que aposta polas mulleres emprendedoras universitarias. Eva, un placer tamén terte por aquí. Moitas gracias pola invitación. Bueno, pois temos moito de que falar, xa sabedes, pouco tempo, porque o tempo queda en nada. Falaba eu de termos de moda na presentación. Isto do emprendemento tamén é un termo de moda, non? Que escoitamos falar moito, pero dame a sensación de que é algo que chega para quedar. Non? Isto de ser emprendedores non é unha moda efímera, non? A secretaria xeral como ve? Isto vai a máis, non? Nunca se foi, Nunca se foi. Eu creo que a Comunidade Autónoma de Galicia é un matriarcado e dende sempre fomos moi emprendedoras. As nosas aboas, as nosas nais, nos, e efectivamente, sí é certo que ahora falamos máis a nivel da administración autonómica, a nivel do Estado, e a proba é que hai 2 textos legislativos sobre emprendemento, tanto a nivel estatal como a nivel autonómico, e sí, é certo, creo que pues, está poñendo moito nas axendas políticas, pero tamén é verdad que levamos moito tempo falando de emprendemento, e non podemos esquecer que en Galicia e en España bueno, pois o nivel de emprendemento é moi forte desde fai moitos anos, non? E o peso das empresas con menos de 5 traballadores e traballadoras pois é prácticamente o 95%. Polo tanto, que son autónomos e autónomas. Por lo tanto, creo que o emprendemento en España e en Galicia é unha constante na nosa traxectoria, digamos, empresarial. É certo que, insisto, que falamos máis agora e animamos e hai líneas de actuación que queremos visibilizar dende a Administración. Hai un programa como EMEGA, dende a Secretaría Xeral de Igualdade, que leva moitos anos con
con bastante éxito en algúns momentos, con menos noutro, pero creo que sí se está fortalecendo, ademais das líneas da Consellería de Traballo e Benestar e da propia Consellería de Industria. Pero eu creo que as galegas somos fundamentalmente emprendedoras, pero por xenética xa no ADN, non? No ADN, efectivamente, o levamos. Non hai que esquecer, ademais, que en España, dentro do contexto europeo, nos situamos en canto a actividade emprendedora femenina por riba de países como Irlanda, como Noruega, como Alemania, como Dinamarca, como Italia e Bélxica, pero por debaixo de Finlandia, de Francia, de Suecia, Reino Unido, Austria e Portugal. Como dato sí, o de Portugal curioso, sí, chama atención. Bueno, pola experiencia que teñen Carla, que ten Eva, que ten Rosa, que é o que leva as mulleres a emprender? Bueno, supoño que moitísimas cousas, pero polo que vos vedes, as experiencias que coñecedes neste momento, as mulleres galegas, por que emprenden? Porque non lles queda outra ou porque son botadas para adiante, teñen ideas, un pouco de todo, ¿no? Ambas cosas. Yo creo que si bien es cierto lo que dice Susana, que llevamos el empuje y el emprendimiento en los genes prácticamente, es cierto que también la crisis económica se empuja, evidentemente, ¿no? Es decir, la situación económica hace que ese emprendimiento, que debería ser una opción económica positiva, muchas veces en la práctica se reduce a el último recurso ante la posibilidad de obtener un trabajo, ¿no? Es decir, el mercado laboral está como está, la mujer tiene un acceso todavía escaso a ese mercado laboral, con relación al hombre, evidentemente, y por lo tanto, pues cuando la mujer quiere incorporarse porque su situación familiar así lo exige, o porque simplemente decide incorporarse al mercado laboral, pues hoy por hoy diría que es más fácil crear su propio puesto de trabajo que un trabajo por cuenta ajena, ¿no? Por lo tanto, creo que la realidad es esa. Otra cosa es que compartamos eso. Yo soy partidaria de que el emprendimiento sea una opción, y sea una opción mayoritaria además, ¿no? Porque probablemente nos hemos acostumbrado a que nos den las cosas hechas, y eso hace que también estemos desaprovechando nuestras propias capacidades creativas, ¿no? E inventivas, en el sentido de decir, oye, pues me planteo la creación de mi propio puesto de trabajo porque tengo un proyecto, porque tengo ideas, etc. Luego, por otra parte, sí es cierto lo que apuntaba Susana, que hay por parte de la Administración una apuesta importante por colaborar en esa dinámica y decir, bueno, pues nosotros ponemos ayudas, ponemos herramientas para que las mujeres puedan realizar esos proyectos, ¿no? Eso yo creo que es fundamental, porque es lo que decide a la mujer que tiene una idea, que tiene la intención, pero que a lo mejor no remata, digamos, la jugada, el hecho de que se sienta apoyada sí que es fundamental, ¿no? Hai uns anos dicíase moito iso de que todos os mozos querían ser funcionarios, non? Non sei se agora, Eva, que está en contacto con tanta universitaria e tanto universitarios, supoño que tamén moitos mozos universitarios, non sei se ves que agora hai maior interese por ser emprendedor. Claro. Aquí é que estamos tocando varios conceptos que eu creo que sí que deberíamos de falar un pouco máis deles. Por un lado está o tema de falar moito de emprendemento, falase moito en todos os sitios, nós no entorno universitario dicimos ainda hai que falar máis. A aula, a secundaria, a universidade ainda non chegou mellores o do emprendemento, ou está ao redor e non se introduciu. Cando estudiamos unha carreira, pois a veces olvidámonos un pouco deso e preparámonos máis pois para preparar oposicións ou para buscar traballo por conta allea, e pensamos menos en irnos formando, non só no que aprendemos, sino tamén enriquecer os nosos currículums. Esa é unha actitude emprendedora que non é só poñerse ao frente dunha empresa. Entón, sí que enriquece unha sociedade isto de que ande ronroneando do emprendemento, porque unha persona que estudia unha carreira ou unha formación profesional que vexa xa que no seu futuro non vai ser tan fácil traballar por conta allea, ou incluso se traballa por conta allea, ten que tamén xestionar os seus propios proxectos. É dicir, esa actitude emprendedora xa está nos nosos propios postos de traballo. Eu, dentro da universidade, xa teño que ter esa actitude, xa teño que buscar financiamento para poder ofrecer o servicio que ofrecemos. Entón, ese cambio social sí que é importante, e eu creo que sí que está ben falar del. E despois estaba o tema de empresario frente a emprendedor versus unha figura frente a outra, a figura denostada do empresario, tamén da empresaria, unha persona que se quere enriquecer a costa dos demais.
eses modelos romperon, entonces sí que ahora se fala de emprendemento con unha actitude pois máis de persona nova, que ten unha idea, que ten que desenvolver, que non Moito é máis positiva, non? moito máis positiva, que tampouco que se mezcla un pouco tamén ca situación de crisis que tenemos de emprender por necesidade, o cal é un peligro tamén por outro lado. A bibliografía pois dice que por necesidade as empresas pechan rápido, pero bueno, que por necesidade e por oportunidade, xuntando todo un pouco, pois tamén poden sair empresas interesantes. Bueno, e de facelo, pois facelo ben, apoiarse nas axudas que hai, nas axudas institucionales, e bueno, coñecendo ben onde se mete un. A Rosa Triais sí que lle ven, sí que está no seu ADN, literalmente, o de ser emprendedora e autónoma, non? Sí, No teu sí. caso. Sí, yo soy nieta de autónomos, hija de autónomos y yo soy autónoma también. Entonces, bueno, para mí... Non foi unha sorpresa na familia, entón, non? No, pero bueno, es igual, en la familia yo creo que somos solo dos autónomos, ahora mismo soy yo creo que soy la única. Yo, bueno, un poco de acuerdo con todo lo que se ha comentado en la mesa. Y bueno, decir, en el tema de las mujeres, totalmente de acuerdo, Galicia es un matriarcado y en lo que es en el sector, en el área, en lo que son los autónomos, recordar que el 42% de la población autónoma gallega, el 42% son mujeres, frente a un 31, no recuerdo bien, de lo que es el cómputo global de autónomos en España, en su totalidad. Es decir, que las gallegas somos emprendedoras y lo llevamos, como dice Susana, en el ADN. Ojo, otra cosa es que sí es bien cierto que se está llevando a la gente un poco por el sendero del tener que emprender, que es la salida que hay. Se está vendiendo mucho que esa es la salida estupenda y que hay que atreverse y que hay que ser valiente, pero yo desde aquí sí me gustaría decir que la gente los proyectos los tiene que estudiar muy bien, tienen que saber muy bien los pros, los contras. No es lo mismo ser un autónomo que una persona asalariada, no tiene absolutamente nada que ver, hay que estar muy preparado. Gracias a Dios contamos con ayudas desde la administración, desde la Xunta, pero luego, por ejemplo, los temas bancarios, temas de financiación, eso es terrible. Y eso lo sabemos todos los que somos autónomos o tenemos relación con algún autónomo. Ya luego no entro en conciliación, porque eso es una utopía, ¿no? Bueno, pero logo temos que falar un pouco máis, entramos polo viudo nesa cuestión da conciliación, que é moi interesante. É sangrante, sí. Pero como falábamos antes de que existen axudas, e falábamos do programa EMEG, a mí me gustaría coñecelo tamén, e que a xente coñecera un pouco mellor, non? Porque é diverso, non? Hai diversas liñas de axuda, non? Efectivamente, sí, hai diversas liñas de axuda, tendo en conta, bueno, tamén un pouco, pois, precisamente as necesidades da poboación femenina, pero é certo tamén o que dice Rosa, non? Que logo hai unha serie de complicacións, así que consigues axuda, que ten varias opcións. Por exemplo, este ano unha das opcións era tamén para mulleres tecnólogas ou de nova implantación no ámbito das novas tecnoloxías, non? Porque aí temos unha brecha de xénero importantísima. Entonces, bueno, o que pretendíamos a través do EMEGA era precisamente facilitar pois aqueles proxectos que tuveran innovación e novas tecnoloxías bueno, pues no emprendemento, no plan de empresa que hai que facer e que hai que presentar para o programa EMEGA, porque o programa EMEGA é un programa de discriminación positiva. Tuvemos que deixar, ademais, fora algunhas programas espléndidos, pero que estaban coparticipados por homes. E eu quixera aclarar isto, non? Porque a veces como se critica, dice, pero por que quedan excluídos estos proxectos que son tan bons? Sí, unha porque para eso que é polémica tamén, ás veces. Claro, pero efectivamente, entramos xa, por que a discriminación positiva? Pois a discriminación positiva entra porque todavía é necesario esa discriminación positiva. Das políticas de igualdad a nivel europeo e as políticas de discriminación se fala e son necesarias porque, mentras exista un desequilibrio de xénero, son necesarias implementar esas políticas e todavía é necesario implementar o EMEGA. E efectivamente hai varias líneas de axuda, tamén está unha línea para Concilia, que sufraga os gastos daquela autónoma que teña fillo menor a cargo, menor de 3 anos, e ademais tamén hai outras líneas bueno, pues para reactivar a propia empresa que ten esa emprendedora. E despois de escoitar moitas veces a Eva e o programa Woman Emprende, que hai que recoñecer e recordar, que é moi importante, porque a veces os galegos e as galegas somos moi dados a criticarnos e a ver o negativo e non ver o positivo, pero hai que recordar que a Universidade de Santiago de Compostela é a universidade que levou adiante por primeira vez entre todas as universidades desde fai anos, e mellor o explica Eva, por suposto,
un programa destas características, non? Que ademais, bueno, ten apoio en diferentes niveles do Instituto da Muller. E creo que é importante recordar que unha universidade galega, a primeira, bueno, pois foi neste ámbito pioneira, non? E eu quero agradecer precisamente a universidade, e creo que, porque sempre falamos de que parece que hai un divorcio entre a universidade e a administración e a sociedade, non? Un pouco isto ven cando lle preguntabas a Eva si estaba moi focalizada hasta fai pouco os universitarios e as universitarias hacia, bueno, pues, a opositar directamente. E a raíz precisamente de ter algunha conversa, algunha non, moitas conversas e de falar, bueno, chegamos á conclusión de que era necesario nas enseñanzas medias, e perdón porque me estou dispersando, pero que este é un tema que me apasiona, non? E que, bueno, creo que na mesa están persoas que coñecen moi ben este tema, de falar cos rapaces e cas rapazas de que hai exemplos de spin-offs en Galicia que son uns exemplos magníficos que demostran que hoxe están tendo moitísimo éxito e moi boa a súa conta de resultados. Por lo tanto, hai que animar, hai que tamén no bacharelato, bueno, pues enseñar esa cultura emprendedora, e nos fixemos aí unha pequena incursión dentro das nosas posibilidades de administración autonómica nos institutos de bacharelato de algúns concellos, non? E creo que é fundamental esa cultura de emprendedora, pero non emprender por emprender, porque efectivamente hai que emprender por vocación, porque non todas as persoas valemos para emprender, para ser empresarios, e nin todas as persoas valen, pois, o mellor, pois, para estar nun posto de traballo. Yo aí discrepo, yo creo que todos valemos para emprender. Bueno, yo creo que todos valemos en... ou menos vocación, ¿no? Sí, lo que pasa es que yo creo que es un problema cultural. Está claro que es un problema cultural. Es decir, España es un país que culturalmente no estaba preparado o no tenía el chip del emprendimiento en la cabeza, ¿no? En comparación, por ejemplo, con Estados Unidos, que es una práctica habitual. Nos vemos moi claramente, por exemplo, unha das spin-offs, que gracias por as palabras, que se creou, por exemplo, dunha muller doutora en química, doutora en física, ou noutra, pois que se convertiu en unha empresaria, está levando a cabo pois na industria farmacéutica, unha empresa base tecnolóxica, e esa persona que estaba no seu laboratorio ca súa bata, hoxe en día lidera unha empresa con 20-30 persoas ao seu frente. E todo parecía que non debería de ir enfocado hacia aí, verdad? E ela, claro, a súa formación iba con outra vocación, pero en la de todas formas universidad sí que hai que ter ese carácter, porque claro... Pero en la universidad, incluso por ejemplo en el ejemplo americano, las universidades, los equipos de investigación se acostumbran también a buscarse su propia financiación. Eso es algo que aquí todavía está en pañales, ¿no? En el sentido de que... Non toda a investigación ten por que ir ao mercado, pero moita da investigación ten que ir ao mercado, entonces sí que esa actitud emprendedora da universidade é importante. Claro, por eso me parecía importante lo que decía Susana, de empezar ya no solamente a nivel universitario, de empezar mucho antes, de empezar en la secundaria. En el colegio. Sí, sí, claro. De manera lúdica. Algunha propoñía, non sei cal de vos propoñía, aproveitar os pais emprendedores e leválos aos coles, non? A explicarlles aos nenos un pouco como é a súa vida, non? Un pouco en plan americano, non? Porque todos vemos películas nas que van os pais a explicar, bueno, pues o que están a facer, bueno, na súa vida cotidiá como traballadores e traballadoras, non? Hai exemplos. Eu creo que eso nos falta un pouco, non? Que estamos un pouco, non perdidos, pero creo que isto cambia tan rapidamente e a crisis nos fixo, bueno, pues cambiar tamén unha serie de valores e de focalizacións, de obxectivos, e temos que cambiar tamén con eles, non? E volvo outra vez ao Omega, se me permites, porque creo que ese programa, bueno, nos obliga un pouco tamén, que leva moitos anos en funcionamento, insisto, non? Porque isto é un programa que se mantuvo no tempo durante moitos anos e que se vai a manter, non? E o que se pretende... Aí non hai recortes, non? Aí ya... Non, bueno... Están entre as prioridades. Eu teño que decir que na Secretaría Xeral de Igualdade, se me permite, bueno, o eslogan, xa que lle dou non hai recortes, e parece todo prever, se verá cando entre no Parlamento de Galicia a proposta de orzamentos, o proxecto de lei de orzamentos para o ano 2015, todo parece prever que a Secretaría non só non vai a minorar o orzamento, sino que en algúns programas vai a
ter un incremento, e tamén na área precisamente de apoio ao emprendemento e a inserción laboral, aínda que, insisto, o peso e as competencias, por suposto, están na Consellería de Traballo e Benestar, pero sí temos políticas de discriminación positiva. E hai un tema do que decía Rosa que a mí me parece fundamental e moi necesario. Cando ti consigues emprender, tes o proxecto, tes o plan de empresa, tes as ideas moi claras, pero vas a poñer en marcha, logo te encontras con un montón de problemas. E se eres muller, moitos máis, porque unha muller ten máis problemas de financiación a nivel de entidades bancarias e a outros niveles, e menos credibilidade, e podría poñer exemplos incluso moi próximos, que me teñen contado as propias emegas, que é moi chocante, pero absolutamente real, é absolutamente real. Sin embargo, hay estudios que dicen que las mujeres tienen menos morosidad. Eso es algo importante. Bueno, responden mellor, claro, pero sí que se enfrentan a financiación de forma máis difícil que os compañeros varóns. Bueno, yo creo que financiación realmente, por lo menos yo lo que he detectado es que la financiación es casi familiar, ¿no? Es decir, en los proyectos de emprendimiento femenino, la financiación, cuando hablamos de financiación no pensemos en un banco, pensemos en la madre, en el padre, en los suegros o los abuelos. Es decir, en este momento las puertas que se están tocando por parte de las mujeres que quieren emprender un proyecto empresarial es la familia, básicamente. Sí, Carla, pero mellor porque non lles queda outra, non? Pero es que, efectivamente, non lles queda outra porque, ademais, moitas veces unha muller, por exemplo, dun perfil de 28 anos que quere emprender, unha profesión liberal ou quere poñer en marcha un negocio, pois, o mellor, cando se encontra na porta do despacho do director do banco, se encontra con unha serie todavía. Sí, porque, claro, a sociedade é que, claro. Sí, quizás isto non sexa moi correcto políticamente que o diga, pero os datos están aí, teñen máis complexidade. Nós o que queremos dende o programa EMEGA, e isto tamén é as resultas de falar e de facer un diagnóstico sobre as EMEGAs anteriores, para que perduren no tempo, non que consigan estar aí 2 anos e de pronto desaparezan. Iso é, por suposto, algo moi negativo para elas, en primeiro lugar, e para a administración. Por lo tanto, o que pretendemos agora é facer unha tutorización, un acompañamento desa emprendedora dende o momento que recibe a resolución positiva de apoio á subvención ou subvención á súa proposta, ao seu emprendemento, e unha continuidade no tempo e que podan acudir efectivamente para cando surge calquer problema, porque é moi complicado, é moi complexo, non? Tes que atender o teu negocio, tes que facer as túas contas, tes que atender os teus clientes, tes que facer unha serie de cousas. Son moitísimas cousas que tes a atender. Se por encima castrabas administrativas ou castrabas que te encontras no día a día, pois é importante ese acompañamento, esa tutorización para un novo proxecto que comeza, que seguro que se ten un acompañamento axeitado e está sostido en uns pilares fortes, seguramente terá éxito, porque, como decía antes Carla, bueno, pues hai numerosas, en Galicia, na nosa comunidade autónoma, hai xente con moitísimas ideas e ademais temos un abanico impresionante, non? Digamos, de opcións para poder emprender. Bueno, desas trabas das que falaba a Secretaria Xeral, supoño que tamén se poden constatar na Ampaga, non? Tamén as veredes, non? Efectivamente existen. Sí, existen trabas de todo tipo, de tipo administrativo, trabas de tipo financiero, pero es decir, en definitiva, no es fácil ya emprender hoy en día para nadie, pero para una mujer menos, todavía menos. En el sentido que quiero volver yo a lo de la conciliación, porque no sé si debo, pero tengo ganas de que así sea, ¿no? Pero el tema de conciliar, para mí es que es la traba principal. Yo creo que es el talón de Aquiles nuestro, de las mujeres emprendedoras, el conciliar el tiempo entre familia y trabajo. De mujeres emprendedoras, de mujeres trabajadoras en xeral. Claro, exactamente. Nosotros tenemos que hacer malabarismos, es decir, encima tenemos que demostrar que podemos ser madres y que podemos ser emprendedoras y que podemos ostentar cargos directivos, que, por cierto, tengo aquí un dato, solo un 10% de los cargos directivos son a nivel estatal, son desempeñados por mujeres. Estos datos vienen de la red mundial Womenalia, que sin embargo están demostrados que las mujeres somos un 18% más productivas que los hombres, ¿no? Entonces, bueno, eso quiere decir que llegamos a todo, que somos capaces, que podemos llegar a todo
y que Habría nosotros... que decírselo a alguna directiva. Eso habría que decírselo, porque yo también quería llegar ahí. Ya sabemos a quién, a nuestra amiga... Pero podemos la citar, Mónica Oriol, querida presidenta do amiga Círculo de Mónica Empresarios, Oriol, non? Esta sí. semana facía declaracións Sí. con moita polémica, non? Sí, la verdad que deron para moito. desafortunados, lo comentaba Susana, y me gustaría saber su opinión. Susana, ¿cuál es tu opinión? Bueno, pues... Es que prefiero que me lo diga Adiante, ella. adiante, Yo sí, quiero saber. Bueno, pois a verdade é que a miña opinión non pode ser outra, Claro. porque como muller, como filla tamén de autónomos e como nai de unha filla en unha idade de traballar da que quedou excluída cas palabras desta señora, que a mí me sorprenderon realmente, non? Porque eu creo que isto hoxe non está nin no vocabulario, nin no pensamento, bueno, no pensamento quizás, non? Sí. Pero xa non se atreve unha a decilo porque sabe que é absolutamente incorrecto de unha muller ademais que é nai. Pero eu creo que, vamos, que isto é absolutamente increíble, porque nestos días que hubo un debate de Estado de Autonomía, e non quero para nada entrar nesto, porque creo que estamos todos un pouco saturados, pero sí é certo que o presidente da Xunta de Galicia poñía en riba da mesa algo que é importante, non? Axudas, precisamente, para as familias con fillos. E se falaba de un problema moi grave que temos en Galicia, que é o problema demográfico. E como se pode solucionar o problema demográfico? O problema demográfico se pode solucionar con políticas, evidentemente, que non que non vayan a atacar directamente a muller en idade fértil e unha idade laboral fantástica, non? Donde ten que emprender, donde ten que mellorar o seu currículum profesional, sexa na universidade, sexa na administración autonómica local, ou sexa na faceta que sexa. Pero é certo que se lle damos a escoller, e estamos demasiado, ainda seguimos con esta pregunta, temos que escoller entre ser nais e desenrolar a nosa carreira. E claro, isto ven a que si na Universidade de Santiago de Compostela, que é a que ten maior número, yo escoitei outro día a Eva en Ames, en unhas xornadas, é o que ten maior número de estudiantes, de alumnado universitario de España, resulta que se estas mulleres escoitan este tipo de cousas de unha muller que ostenta un cargo de representación importantísimo, bueno, pues entonces apaga e vámonos, Estamos ¿no? entrando nun tema esencial na tertulia e como temos que facer unha pausa para publicidade, imos aproveitar para facela agora e á volta entramos xa con todo o tema da conciliación e a corresponsabilidade e saber que opinan Carla, Eva e Rosa tamén sobre esta cuestión e sobre esas palabras de Mónica Oriol, presidenta do Círculo de Empresarios, que dicía que, pois, tendo en conta como están as leis, pois prefire contratar a unha muller que non estea en idade de ter fillos, non? Palabras efectivamente moi polémicas. Pequeniño descanso, volvemos de contado falando hoxe do emprendemento feminino e de todas as cuestións que teñen que ver con isto de montarse a vida creando unha empresa.